Desde a Xunta de Galicia seguimos adiante para identificar todas esas medidas que poden permitir unha reactivación económica e, polo tanto, permitir que se poida recuperar a actividade en sectores tan importantes como pode ser o comercio. Hoxe estaremos precisamente cos comerciantes identificando esas medidas, medidas vinculadas á digitalización económica, vinculadas tamén os investimentos precisos para poder transformar os espacios e garantir as condiciones de seguridade tanto para os traballadores como para os propios clientes, e traballaremos tamén para construir esa confianza e eses incentivos á demanda que van a precisar no sector do comercio para esa reactivación económica na cual estamos traballando e que esperamos que nos poda permitir afrontar os retos de futuro.